Boa tarde a todas as persoas que asistides a este simposio. Inauguramos a sesión final dela e farémolo con dúas mesas redondas ben interesantes. Na primeira delas é sobre estrategias de internacionalización. Van participar tres persoas as que vou ter o prazer de presentar. Conforme fixemos noutras mesas e noutras intervencións deste simposio, a mecánica de traballo vai ser unha breve presentación de miña, unha breve presentación como moderadora, unha presentación de cada unha delas consecutiva e finalmente abrirase unha quenda de preguntas. As preguntas pódense cursar a través de YouTube e será a nosa colaboradora Sara Vidal, que non las faga chegar de modo organizado. Só teremos 15 minutos e estou segura que as falas que las traen van suscitar moito interese. Paso entón á presentación. Non vou ler as biografías delas, porque ocuparía demasiado espazo. Son tres persoas dunha dilatada carreira, especialistas todas elas en estudos de traducción. Remito o libro de resumos, porque seguro que neles vai ides ou van descubrir traballos moi interesantes sobre traducción literaria. En concreto, bueno, as tres teñen relación con a Universidade de Vigo, e por iso é para min un placer presentalas. Dúas delas laboralmente, a profesora Silvia Montero e a profesora Áurea Fernández, e Olga en calidade de antiga alumna. Olga Castro desenvolve a súa carreira profesional desde que é doutora en 2010 en Reino Unido, cunha brillante carreira. É especialista en estudos feministas da traducción, en autotraducción en contextos con dúas linguas e en traducción en culturas sen Estado. Precisamente sobre este último tema versa a súa contribución de hoxe, dado que ela lidera un proxecto sobre a presentación de culturas minorizadas en ámbito FIL. Por tanto, estou segura de que a súa fala vai ser moi importante para a Cultura FIL e tamén para todas as persoas que seguen este evento. Antes de cederlle a palabra, indicarei tamén que Silvia Montero Cooper, perdón, Áurea Fernández é especialista tamén en traducción literaria e en traducción económica, e xa nos últimos 5 anos ten máis de 30 contribucións. Silvia é especialista en lexicografía de alemán galego, traductora especialista en traducción dende cara ao galego, en política de traducción editorial, que no que tratará hoxe, e en discurso metatraductivo. E ademais, investigadora principal de Vitraga, e pareceme que é un dato ben relevante para salientar hoxe. Sen moito máis preámbulo, creo que mellor que escoitar a voz da moderadora é escoitar a voz destas tres intervenientes que temos a sorte de ter connosco hoxe. Cedo entón a palabra á profesora Olga Castro. Ola, boas. Moitas grazas pola presentación, Yolanda, e tamén polo convite a presentar resultados dun proxecto de investigación moi relacionado co de Culturfil. Polo tanto, para mí un placer poder contribuir e poder tamén establecer sinerxias con vos. A miña contribución titúlase Camiños diversos para un mesmo fin, o apoio institucional á traducción das literaturas en catalán, éuscaro, galego e valenciano na Feira Internacional do Libro de Frankfurt no 2018. Presentarei a comunicación en galego e a partir desta diapositiva a miña presentación na pantalla estará en castelán. Ben, o primeiro que quero comentar é que trátase dun este resultado se veñen dun proxecto de investigación que agora chega ao seu fin, financiado polo organismo británico British Academy, que se titula, en traducción a castelán,
la traducción de las culturas sin Estado, el caso de la literatura vasca, catalana y gallega en el Reino Unido en el siglo XXI. Comezou no 2018 e finalizará este verán. Eu son a investigadora principal, como apuntabas, pero comigo leva traballando todo este tempo Laura Linares, como axudante de investigación da Universidade de Cork, e de algún xeito, aínda que os resultados que hoxe presentarei son froito en concreto da miña participación como investigadora observadora en Frankfurt, tamén se deben ao seu magnífico traballo no proxecto. Ben, entón, o punto de partida deste proxecto era analizar a circulación e a recepción no Reino Unido da narrativa traducida e originariamente publicada nestas linguas. O que nos interesaba era ver que sitio podían ter visto o aumento da traducción literaria no contexto británico. Entón, o primeiro que atopamos en termos globais, por un lado, estudos previos que destacaban como hai un aperturismo á traducción no mercado británico hoxendía, malia que recente xa amplamente documentado, e polo outro, tamén un maior apoio de organismos institucionais dos distintos sistemas de partida. Cada vez máis sistemas de partida, contextos de partida, alentan a exportación literaria mediante políticas de traducción, como estrategia de diplomacia cultural de distintos gobernos. Tanto é así que hoxe hai autores que falan dunha supply-driven translation, unha traducción suministrada desde o contexto de partida, motivada por un desexo de suministrar un certo ben editorial a un contexto literario estranxeiro. Sen dúbida, a traducción é unha vía de adquisición de capital cultural, pero tamén de capital económico. A exportación literaria axuda a fortalar a industria do libro e, en última instancia, pois, as editoriais locais gañan cartos cando venden dereitos de traducción. Polo tanto, os gobernos buscan influir, exercer un poder de influencia sobre os fluxos de transferencia cultural das súas literaturas, como ben se reflicte nesta cita recente de Hybron e Sápigo, a quen tivemos a sorte de escoitar hai dous días, que non vou ler, pero cando se vexa en diferido esta grabación, pois podese ler con máis calma. Ben, chegamos entón a que o obxectivo entón era analizar que tipo concreto de medidas de apoio á traducción teñen estas obras e até que punto as distintas estrategias de internacionalización e promoción exterior pagadas cos cartos das persoas contribuintes son efectivas. Isto levounos, por contextualizar un poquinho o estudo, a facer unha investigación holística en termos cuantitativos, analizar a cantidade de traducción publicadas e delas cantas axudas, analizar tamén toda a variedade de iniciativas que xorden desde o contexto de partida, analizar desde un punto de vista xa cualitativo o deseño das axudas e o contido, é dicir, que contías se outorgan, que baremacións hai a cada criterio, que facilidades se lles dá ás empresas estranxeiras de poder pedilas, etc. E, finalmente, o estudo etnográfico da escenificación a nivel institucional na Feira Internacional do Libro de Frankfurt, considerada a máis importante do mundo para o mercado editorial, por tratarse dun encontro crucial para a negociación da traducción e dos acordos comerciais. E diso falarei hoxe. A pregunta inicial era, cal pode ser unha participación institucional efectiva nesta feira, dado que a feira ten un carácter estrictamente profesional. Non é unha feira de salón, non é unha feira para o público, senón que é unha feira para facer negocios. Cal é o papel, entón, das institucións aí? Cal é a estrategia de diplomacia cultural que se pode considerar exitosa neste contexto, que estará ligada necesariamente a que frutifiquen acordos de negocio? Dito de outro xeito, para volver ao título do meu relatorio, o que quería era analizar os diferentes camiños emprendidos polas institucións para ver como, de distinta maneira, se pode ou non lograr un mesmo fin, esa promoción exterior efectiva que vai levar a un capital cultural e tamén económico. Daquela, a primeira diferenza que atopamos é que a xestión das políticas de traducción difire ostensiblemente segundo cada caso. Aquí cumpre facer un apunte. No caso da literatura en lingua catalana,
Hay unha diferencia que se introduce, obviamente por motivos políticos, no ano 1995, polo cal se comeza a falar de valenciano, e iso para o que implica, nesta investigación, hai unha institución específica, a Generalitat Valenciana, que se encarga da promoción da literatura en valenciano. Daquela falarei destas catro linguas, sen que por isto queira incidir no carácter diferenciador que poidan ter o valenciano e o catalán. Ben, como dicía, atopamos dúas diferenzas moi grandes e moi importantes. A primeira é que temos unha cultura e unha literatura en catalán e en vasco que contan con institucións específicas, o Institut Ramon Llull e o Chepari Institutua, organismos independentes dotados de persoal técnico contratado para a xestión das políticas de promoción cultural exterior. Por outro lado, bueno, podemos ver nas súas páxinas, as súas páxinas webs. O Llull está financiado pola Generalitat de Cataluña, tamén polo goberno das Illas Baleares e polo Concello de Barcelona. O Chepare fai promoción da literatura en vasco, independentemente se publica no País Vasco español ou no francés, e tamén da literatura producida por autorías vascas, tamén en castelán. Ben. Iso por un lado. Polo outro lado, temos a promoción exterior da literatura en galego e en valenciano que a realizan directamente os gobernos autonómicos, Xunta de Galicia e Generalitat, a través das súas consellerías de cultura. Feita esta presentación inicial do contexto, ímonos a Frankfurt no 2018, do 10 ao 14 de outubro, e ali vamos, ou a través desta investigación, presentarei os resultados en canto a tres grandes temáticas. Primeiro, que representación hai en Frankfurt en canto a institucións e en canto a editoriais? Segundo, que tipo de colaboración institucional existe co sector editorial en canto a apoio financeiro, pero tamén apoio logístico? E, en relación a isto, cal é a posta en escena? Cal é a maneira en que se materializa esa participación por parte de cada participante institucional? Como entenden o seu papel na feira? E, en último lugar, como promocionan as axudas á traducción que están disponibles desde estes catro espazos? Irei respondendo a cada unha destas tres preguntas como presentación dos resultados. En canto á primeira pregunta, compre dicir que acudiron ás catro institucións dunha maneira física ou inmaterial. Veremos por que fago esta puntualización nun minuto. E tamén acudiron ás asociacións de editoriais dos catro territorios. No caso de Cataluña, pois está tanto a Asociación de Editoriais en Lingua Catalana como o Gremio. No caso vasco acontece o mesmo, hai a Asociación en Lingua Vasca e o Gremio de Euskadi. E no caso valenciano e galego, as asociacións de editoras non distinguen lingua, agrupan a todas as editoriais. Ademais desta observación participante, realizáronse entrevistas persoais, moitas na feira, algunhas a continuación, nos meses seguintes, todas en persoa, as que cito aquí, entre outubro de 2018 e xullo de 2019, a persoal destas distintas institucións. A identidade das persoas teño que salvagardala para cumprir cos requerimentos éticos impostos polo meu proxecto de investigación. Ben, segunda pregunta. Que tipo de colaboración institucional atopamos? A expectativa, dado que se trata dunha feira de carácter profesional, podría ser que ofrezan apoio ás editoriais dos seus propios sistemas e contextos literarios, tendo en conta as súas particularidades específicas, que deberían coñecer moi ben. No caso de Cataluña, temos un sector relativamente forte, ou desde logo moito máis forte que no resto dos territorios, e as editoriais que publican en galego, valenciano e vasco adoitan ser pequenas, independentes, con recursos limitados, as que moitas veces acudir a Frankfurt implica un grande desembolso económico que resulta difícil de rentabilizar, polo tanto, poderíalles mesmo acarrear perdas. En xeral, o que atopamos son
axudas ou que ofrecen un espazo, unha caseta para que se desenvolvan os encontros de negocios, ou incluso axudas interaccionando de maneira proactiva desde as institucións con editoriais estranxeiras para amosarlle a súa propia produción editorial. Presentaría agora os resultados por cada unha das catro institucións. Primeiro, pras Baleares e Cataluña, Instituto Ramón Llull, unha caseta de tamaño grande, moi grande, en comparación coas outras tres, máis de 120 metros cadrados, un deseño rechamante de madeira que imita as bóvedas góticas da sala de lectura da Biblioteca de Cataluña. Unha colaboración estreita entre as editoriais e as institucións, evidente, a caseta pagou unha e xestionou unha tanto o Llull como as asociacións de editoriais. De feito, comentan desde a Asociación de Editoriais que teñen un modelo de colaboración potente coa administración. Acuden a esta caseta un total de 22 editoriais e 27 axentes literarias. Aí manteñen as súas reunións de negocios e, aparte delas, outras 30 editoriais viaxaron a Frankfurt con caseta propia. As empresas que acudiron, as editoriais, contaron con axudas públicas para sufragar os gastos de viaxe outorgadas polo Institut Català de les Empreses Culturals, o ICEC. A participación do Llull, pois a Frankfurt viaxou unha delegación do Llull, 5 persoas, entre elas a súa directora, Yolanda Batallé, e tamén a directora da área de cultura, Izaskun Arreche. O Llull funcionou como unha macroaxencia literaria. Utilizou a caseta para ter 180 reunións de media hora cada unha, con editoriais estranxeiras e acababa a xornada de traballo pois cun brindis con produtos cataláns organizada pois de maneira institucional, incluso contando coa conselleira de cultura e con representantes do Concello de Barcelona. Pasamos a Galiza. A Xunta pagou e xestionou os gastos da caseta, ocupouse da xestión en exclusiva. O seu modelo é poñer a caseta a disposición das editoriais galegas, pero iso non é o que o sector pedía. O sector, a Asociación Galega de Editoriais, pedía unha xestión cedida ou compartida, porque, a fin de contas, Frankfurt é negocio. Só utilizou a caseta unha editorial. Unha editorial que, ademais, foi comprar e non vender. Isto adúcese ao resultado directo a unha falta de financiación para as viaxes das editoriais. Outra editorial galega estivo en Frankfurt, pero fixo con caseta propia. Dado que tamén ten sede en Cataluña, puido pedir unha bolsa do goberno catalán, e aí foi a empresa galega, cunha axuda catalana, a ter caseta propia. A Xunta mandou a unha funcionaria do goberno autonómico os dous primeiros días para dar información. Esta persoa non falaba inglés nin alemán e incidía en que a feira era comercial. Vimos aquí facilitarlle as cousas aos editores galegos. Se os editores non veñen, a verdade é que isto non ten moito sentido. Evidencianse unhas tensións, digamos, entre o sector privado e público. No caso de Valencia, temos un modelo de pagamento e xestión compartida por parte da Generalitat a través da Fundación para a Lectura e o Libro, FUL, e Asociación de Editoriais. Van 11 editoriais e comentan desde FUL que hai que axudarlles. Falamos en moitos casos de editoriais pequeniñas, dúas ou tres persoas, que senón non poderían vir. Foi moi chamativo o rebumbio, o trafego que había nesta caseta, porque tamén foron 16 autoras e autores pagados por FUL. A pesar de non ser unha feira de salón, dicían, e cito, vimos aquí para ter máis forza en Valencia. O persoal de FUL, que si falaba linguas máis alá do valenciano e do castelán, estaba para dar información e para organizar os eventos, as mesas redondas, coas escritoras e os escritores. A parte de pagar estes viaxes de autorías, tamén se lle pagou a viaxe, ou tamén se cubriron os gastos, da viaxe que fixo o presidente Ximo Puig e a comitiva de xornalistas que o acompañaban, o conselleiro de Cultura, Vicent Marsá, e a directora xeral de Cultura, Carmen Amoraga. Isto, efectivamente, tivo moita repercusión na prensa valenciana, como que era un dos objetivos, non? Que comentaban que ia ter. E para concluir este repaso, imos ao caso do Etxepare. Hai unha caseta pagada polo Etxepare
que tamén, e tamén se cubre a unha intérprete a disposición das editoriais para que axude a que poidan desenvolverse as reunións coas, cos editores estranxeiros. A xestión corre a cargo exclusivo das editoriais. Teñen un modelo en cal se alternan o gremio e a asociación de editoras. Ben, non houbo representantes do Etxepare físicamente porque consideran, cita textual, as editoriais veñen aquí a facer negocios. E algo que refrendan as editoriais, están de acordo con esta visión e comentan, cito de novo, o Etxepare non ten nada que facer aquí, non pode vir vender dereitos, así que simplemente danos materiais e axudas para que poidamos vir. Ben, por abordarse a última pregunta, a promoción das axudas de traducción, fareino brevemente para cumprir co tempo. Temos na presentación unha fotografía dos tres materiais que había a disposición das persoas visitantes á feira, anunciando os tres modelos distintos de axudas de traducción. O caso do Yul, o libriño vermello que se ve na fotografía, é un libriño pois, con unha linguaxe accesible, resumida a convocatoria publicada digamos, no boletín da Generalitat de Cataluña, titúlase traducción, axudas á traducción desde o catalán, explican o proceso, explican tamén o tipo de acompañamento que hai para quen solicite esas axudas e, ademais, dan información específica de como as editoriais estranxeiras que non teñen NIF poden solicitar esas axudas. No caso galego, atopamos unha traducción literal xurídica do texto xurídico do DOGA, disponible pois en papel grampado encima do stand da caseta. Realmente non atrae moita atención das persoas que pasan por ali. O certo é que tamén hai unha pantalla de plasma na que se están mostrando continuamente este texto das axudas, pero é unha traducción literal, non hai unha información específica de como solicitar as axudas para persoas estranxeiras. E ademais, ben, pois as axudas hainas que solicitar obligatoriamente en castelán ou galego. No caso do Yul, explican que tamén se poden solicitar en inglés. No caso valenciano, non están na foto porque non había unha promoción activa durante a feira, non había copias in situ, digamos, pero sí que a quen preguntaba, pois informábase de que existe un departamento que dentro da convocatoria de apoio ao multilingüismo convoca tamén axudas. Informousenos tamén de que a idea é cambiar, mellorar e que no futuro engloben tamén axudas para asesoramento e acompañamento de editoriais estranxeiras. Por último, no caso do Etxepare, inclúese un resumiño en inglés ao final do libro de catálogo de dereitos en linguaxe accesible, unha linguaxe non xurídica, digamos. Este resumo resulta útil para dar unha idea xeral das axudas, pero non tanto para o nivel de detalle de que facer se sí quero pedila, e en calquera caso tamén son axudas que hai que pedir ou en éuscaro ou en castelán. Non se permite a utilización doutra lingua, nin se explica como desde editoriais de fora poden solicitalas. Ben, como conclusión final daquela, que revela esta observación participante complementada con entrevistas na feira de Frankfurt do 2018? Pois que en canto á colaboración entre administración e sector editorial privado, esta é decisiva para que se poidan lograr os acordos comerciais de venta de dereitos. Hai unha colaboración na xestión das casetas moi necesaria por parte da industria, por parte da administración, é vital ofrecer axudas para que as pequenas editoriais podan viaxar e evitar así situacións que se empreguen cartos públicos en ter unha caseta que ao final estea baleira. En canto a posta en escena, pois resulta primordial que as institucións actúen como macroaxentes literarios con persoal técnico experto con competencias lingüísticas nas linguas estranxeiras e que a promoción das axudas de traducción sexa efectiva. Concluo cunha pregunta. Son camiños diversos, estes catro que eu atopei en Frankfurt, e pregunto se serven para lograr ou non ese mesmo fin. Moitas grazas.
Moitas grazas, Olga, pola interesante achega que realizas a este proxecto, co teu proxecto a este simposio, perdón, e damos paso entón á profesora Aura Fernández. Ela trae un texto relacionado con premios, es decir, si como estrategias as políticas de traducción son importantes, os premios tamén os son, e en concreto ela céntrase nos premios xerados polas, ou organizados polas propias feiras, e fai unha análise de 5 feiras. Por tanto, unha panorámica sen dúbida sistémica, e estamos dispostas a aprender. Áurea, cando queiras, podes intervir. Moitas grazas. Boas tardes ás miñas colegas desta mesa redonda, e un saúdo cordial a todos. Parece que non me quere avanzar a min isto. Algo pasa por aquí. A ver, estáse compartindo, ¿verdad? Está compartindo, se vese perfectamente. Colócate no PowerPoint, podes seguir pasando e xa vai pasando automáticamente. A ver, no, é que non me quere pasar, sabes? Xa volve a entrar, non hai problema. A ver. Cousas do directo. A ver, agora. Vale, volve a compartir. Vai ir ben. A ver se é esta. Ben, as que agora sí, agora sí. Esta creo que non. Perfecto. Sí, vale. Pon modo presentación, perfecto. Sí, da certo, perfecto. Vale, ben, pois sigue, pode continuar, por un favor. Saúdo a todo o público interesado no noso simposio. Como comentaba agora Yolanda Galanes, eu vou me centrar nos premios que se entregan nas 5 FIL, obxecto de estudo do noso grupo de investigación Cultural FIL. Como van ter a posibilidad de ver as diapositivas, se podrán as pausar, non vou evidentemente ler todo o que aparece nelas, así que vou obviar moitas dos contidos que aparecen. O tempo non nos permite pois, pararnos. Só podrei dar unhas pinceladas, evidentemente, de cada caso. Atoparán tamén algúns detalles máis dos premios que se entregan nas FIL de Bos Aires e de Guadalajara na monografía que editan as miñas colegas en Peter Lang. Con todo, para o público do simposio, quería dar pois, unha panorámica do conxunto que pretende abarcar ademais a última década entre 2010 e 2020. Por lo tanto, pois, é un, digamos, un proxecto un pouco ambicioso, pero teño que recalcar que importa tamén moito ter en conta pois, elementos como as institucións e a cultura das organizadoras ou colaboradoras nestes eventos. Hai varios estudos xa realizados sobre o papel que desempeñan os premios literarios máis prestixiosos no proceso de consagración literaria, sobre todo no ámbito francófono. Nesa diapositiva, pois, indico algún exemplo. A nosa invitada, Giselle Sapigó, que pronunciou a conferencia de apertura do simposio o mércores día 10, tamén mencionou o tema dos premios en varias achegas. En España, os estudos son bueno, pois, menos numerosos, pero tamén hai que mencionar o traballo de Ana Cabello. Entón, cal é a orixinalidade do noso traballo aquí? Pois consideramos que o obxectivo de estudo xa en sí, que se establece esa relación que se establece entre os premios e as FIL, dous elementos creadores de valor ou valores que destacan unha relación de forza, xerarquía, diferencial non só entre as obras, os autores e autoras, dun campo literario determinado, senón tamén entre as propias culturas. Aquí vou me centrar simplemente nun único obxectivo, que é establecer unha tipoloxía destes premios, explorando pues, algúns elementos, algúnas variables, como a súa orixe, naturaleza, evolución, a calidade literaria, a innovación, etc. Estas variables referidas aos obxectivos dos premios ao perfil das autoras, autores ou obras premiadas, permiten pois, responder a algunhas preguntas que nos formulamos. En que medida reflicten relacións de poder entre os axentes, os actores do campo literario, e en que medida contribúen a equilibrar esas relacións. Consideramos que os premios permiten diagnosticar de algún xeito a situación e a relación que se establece no campo literario.
Cabe referirse tamén a produción do valor e, sobre todo, ao que Bourdieu denomina crenza ou convicción nese valor. E o valor crease segundo o principio de xerarquía interna, dicir, segundo o reconhecimento que lle conceden os pares, ou segundo o principio de xerarquía externa, onde impera a demanda do público e o éxito comercial que se calcula segundo o volume de vendas. Onte Jordi Roca comentaba que moitas editoras solicitan obras premiadas ou obras con importantes cifras de vendas. A literatura argentina, unha das máis influentes, prolíficas e relevantes da lingua española, é hoxe unha referencia non só para moitos escritores do idioma castelán, senón tamén da literatura universal. Aí nesa pantalla vemos algúns dos premios que se entregan na Feira Internacional do Libro de Buenos Aires. Coñecer cal é o mellor libro argentino publicado do ano para os críticos resulta ser un momento esperado na Feira Internacional do Libro de Buenos Aires, onde se entrega o galardón. Creouse co objetivo de recoñecer o mellor do ano, pero non só pon o foco no libro, senón tamén na trayectoria da premiada ou do premiado. Creouse, como dixen no ano 2016, e na última década, os galardoados e galardoadas foron os que aparecen aí tamén en pantallas. Temos en conta a variable sexo, vemos que nesa década só temos tres mulleres premiadas. As dúas que aparecen aquí, a terceira en 2017. Se observamos o tema das editoras, constatamos que o grupo editorial Penguin Random House o que acapara o maior número de recoñecementos. Por tanto, de maneira global, o premio ten un objetivo comercial. O premio fel a un volume de contos ou un conto inédito que conta xa con 4 edicións que os no ano 2016 co objetivo de apoiar novos talentos literarios para manter a tradición do conto que segue a ser un xénero relegado en relación coa novela. Trátase de darlles un espazo aos autores que queren ser contistas e non novelistas. Na lista de premiados que vemos aquí non hai mulleres. Nesta reflexión de Elsa Drucaroff, a única muller do xurado da terceira edición, que se pode consultar na voz del jurado, pois vemos un pouco as características deste premio, tamén destaca o traballo da FEL. Entón, as primeiras conclusións que podemos sacar destes premios da Feira Internacional de Buenos Aires é que se o premio a mellor creación literaria do ano ten un objetivo comercial claro, a súa relación co premio FEL de conto inédito de recente creación fai resaltar o conflito no campo argentino. Primeiro, entre os autores recoñecidos fronte a novos creadores, e segundo, entre xéneros, novela de punto. A FEL quere ir máis alá ou intentar recuperar o prestixio dos contistas en español, tratando de recuperar a traducción e visibilidade internacional e o respeto que xerou José Luis Borges no mundo hispano. No caso da Feira de Frankfurt, podemos dicir que se entregan pues, tamén varios premios. Temos aquí o caso do premio da UE, que foi creado en 2009, e o premio da PAD do Comercio Libreiro Alemán, que non se limita a literatura. Pero vou me centrar na entrega do premio alemán do libro, é dicir, o premio ao mellor libro do ano, que marca, como é habitual, a inauguración da feira do libro máis esperada do ano. Ainda que este galardón garante unha selección da premiada imparcial e con criterios de calidade que se fai fincapé na motivación do xurado, centrada na originalidade, innovación e renovación da creación literaria en alemán, ainda que se trata dun premio, digamos, relativamente novo, pois que se creou no ano 2005, xa se lle reprochou en varias ocasións a falta de calidade literaria das obras.
só o debate sobre esta cuestión xa daría para todo un traballo, así que simplemente vou mencionar que no ano 2019, por exemplo, desatouse o debate sobre literatura de calidade e a literatura comercial a raíz do artigo da libreira Petra Hartlips sobre o seu traballo como membro do xurado do premio, no que di que tivo que ler libros que non entendía e que non podía vender. Seguindo un poquinho coa variable sexo, hai que indicar que na década que nos ocupa de 2010 a 2020 foron 5 mulleres as que se alzaron co galardón. Por lo tanto, bueno, aquí obsérvase xa un certo equilibrio. E como conclusión diría que o Premio Alemán do Libro destaca unha novela contemporánea que circula xa cun determinado éxito, preséntase de algún xeito como reacción ao premio George Büchner Prize, que é o maior galardón da literatura alemá e que concede a Academia Alemá de Lingua e Literatura desde 1951 a totalidade da obra de escritores que fixeron grandes achegas ao servizo da literatura alemá. Pero o premio alemán do libro conta con outro poñente, que é o premio da Feira de Leipzig. Este último pretende destacar aos lectores novidades excepcionais e non obras de certo éxito, como é o caso do Premio de Frankfurt. Pasamos rapidamente á mexicana Feira Internacional do Libro de Guadalajara, galardonada co Premio Princesa de Asturias de Comunicación e Humanidades 2020, que xa é un referente da cultura en Iberoamérica nas últimas 3 décadas. Aquí nesta pantalla pues, temos os numerosos premios que se conceden ou que se entregan nas distintas edicións da CID de Guadalajara. Alguns non tiveron continuidade, como por exemplo o Premio de Traducción Tomás de Segovia, só tivo unha edición no ano 2012. Outros premios como de Ciudad e Naturaleza, Emilio Pacheco, que se creou en 2016, vai adicado á obra inédita e alterna poesía e conto. Isto é significativo, porque o xénero tamén conta neste caso. Logo, o premio Sor Juana Inés de la Cruz, creado en 1993, é un premio que se creou só para a obra de mulleres. Imos quedarnos cos dous premios que aparecen aí en verde, PIA, Literaturas Indígenas de América, e o premio FIL de Literatura de Linguas Romances. O PIA creouse no 2012, a primeira edición pois foi no ano 2013, Foi creada a iniciativa da Universidade de Guadalajara e dos organismos que aparecen tamén aí nesta pantalla, coa finalidade de recoñecer a destacada trayectoria dos escritores de literatura en linguas indígenas do continente de América en favor de enriquecer, desenvolver, conservar e difundir o legado e riqueza cultural dos povos originarios en calquera dos seus xéneros. Poesía, novela, teatro, conto ou ensaio literario. Ao concurso poden competir pois, escritores que gocen de un certo recoñecemento pola súa contribución á literatura indígena e cada edición está dedicada a un xénero. A partir do ano 2017 produciuse un cambio nas bases, xa que o Premio de Literatura Indígena de América concedes a partir dese momento a obra inédita e non de unha trayectoria reconhecida. Como vemos, nas últimas dúas edicións, as galardoadas foron dúas mulleres. En canto ao Premio FIL de Literatura e Linguas Romanzas, que é o máximo reconhecimento que se entrega na FIL de Guadalajara, foi creado baixo o nome de Premio de Literatura Latinoamericana e del Caribe Juan Rulfo, e segundo as disposicións da convocatoria que se estableceron desde 2006, poden postular concursantes que teñan unha obra cunha certa notoriedade internacional escrita nas 8 linguas que aparecen tamén aí en pantalla. Como sempre, seguindo un pouquiño a variable de sexo,
2010 galardoados, galardoadas entre 2010 e 2019, só que as mulheres receberam a distinção. A mexicana Margot Lanz, a uruguaia Ida Vitale e a portuguesa Lídia George. Que conclusións podemos sacar? Pois que os numerosos premios que se conceden esta FIL implica que non hai igualdade de oportunidades. Hai premios como o Premio Sor Juana de la Cruz, exclusivo para a muller escritora, que indica que aínda hai dificultade para que a muller publique ou difunda a súa obra a outras culturas. Moitas delas combinan a escritura con outra actividade profesional. O premio trata de dar visibilidade, contribuir a que a muller poida entrar no campo da literatura como profesional. Nos premios máis dotados, máis competitivos, de maior importancia, a súa presenza é moito máis escasa. Con estes premios, a FIL de Guadalajara intervén no campo literario para buscar maior equilibrio, cuidamos, entre os distintos actores. En Líder tamén hai distintos premios para incentivar a lectura. Vou tamén centrar só no Premio Líder ao autor hispanoamericano máis destacado. Como podemos ver aquí, a maioría dos premiados son homens fronte a mulleres. Vale? Pasamos xa rapidamente, que non me quero pasar de tempo para deixarse tempo a Silvia. Pasamos rapidamente a Livre Paris. Entón, o Premio Littéraire France Québec, foi creado no ano 1998, A ese premio poden optar autores que naceron ou residen só en Quebec, cuxa obra escrita en francés publicou, ademais, unha editorial quebequense durante o ano anterior á convocatoria do premio. Coido que me vou centrar no Prix Révélation Littéraire Macmut, porque se trata dun premio que ten unha singularidade con respecto aos demais. Se a maioría dos premios recompensan libros xa publicados, máis ou menos conhecidos, o premio Macmut, creado en 2013, cuxa primeira edición é do 2014, trata de recompensar un creador ou unha creadora de calquera nacionalidade que escriba en francés e que non tivo a ocasión de acceder ao mundo clásico da edición francesa. A singularidade deste galardón é que a editorial desempeña un papel fundamental no proxecto, porque participa directamente no proceso de mellora e reorganización do manuscrito para convertelo nun libro lexible e publicable. O objetivo é impulsar novos talentos desconhecidos, autoras e autores emerxentes, así como promover, máis que defender, a cultura e a lingua francesa. Segundo o propio presidente de Macmut, Daniel Javis, non se pretende competir con outros premios establecidos, senón convertelo nun premio máis dinámico para que os resultados sexan máis visibles. Como podemos ver aquí, por os distintos galardoados e galardoadas, hai bastante equilibrio entre mulleres e homens. Por último, hai que lembrar que no libro de en Livre Paris, os países francófonos foron sempre considerados os parentes pobres, consciente de que os autores africanos non poden competir cos europeos, creouse, a carón do Premio Orange du Livre, creouse o Premio Orange Afrique. No libro París de 2019, que foi a primeira edición, presentou como primicia os seis finalistas desta primeira edición, en cuxa mesa redonda o venres día 15 de 2019 tiven a sorte de asistir no espazo Agora, unha afluencia moi importante do público interesado en conhecer estas obras.
Bueno, pues aquí temos os finalistas, e a gañadora no 2019 foi Jaili Amadou Amal. E no 2020 xa foi un home. Entón, como conclusión final, pois, o noso propósito inicial era clasificar os premios das cinco FIR segundo a relación de forzas que se crea no campo literario seguindo a teoría de Bourdieu. Pois ben, atomamos galardóns que buscan estreitar a fronteira que separa a creencia do valor xénero novela e a do valor conto ou poesía, no é o caso do Premio Fel, de conto inédito, ou o Premio de Literatura, Cidade e Naturaleza José Emilio Pacheco. Motivar a creación e apoiar novos talentos fronte aos que se crearon para recoñecemento dun ou dunha autora e a súa trayectoria literaria, é o caso singular de Revelación Literaire Matmut en Francia, pero tamén o premio alemán do libro Phil Frankus fronte ao premio da Feira de Leipzig. Tamén para apoiar e visibilizar as literaturas periféricas fronte ás literaturas centrais. No campo literario hispano, temos o caso do PLIA, fronte ao premio Phil en Linguas Romances. E no campo francófono, temos o caso de Prix Orange, Afrique fronte ao Prix Orange e Prix Littéraire France-Québec tamén, nesa mesma oposición. Pois ben, como sucede no campo literario, o subcampo que conforman os premios, o sistema dos premios nas FIL, amosan esa relación desigual que existe entre os actores do campo, é dicir, ese lugar de forzas que actúa sobre todos aqueles que entran nel. E de maneira diferencial, segundo a posición que ocupa, e ao mesmo tempo un campo de competidores que tenden a conservar ou a modificar ese campo de forzas. E aquí traduzo unha cita de Bourdieu. Así que moitas grazas e saúde a todas e todos. Moi ben, moitas grazas e máis dilación para que non se vexa prexudicada. Damos o paso a... Volvemos a Frankfurt, pero neste caso, na prospección de Frankfurt, da man da profesora Silvia Montero Equipa. Silvia, cando queiras. Non se escoita. Activa o micrófono. Estoy buscando cómo poder darle paso a presentación. Perdón. En baixo a presentación, modo presentación. No zócalo, es perfecto. Vale, bueno, buen día. Y encantada poder compartir aquí una mesa redonda con Olga y con Aurea, que además realmente nos complementamos perfectamente en las nuestras temáticas. Así, por exemplo, os premios, evidentemente, tamén forman parte deberían formar parte de un programa de apoio á internacionalización, ¿no?, de calquera literatura, de feito fan tamén, ¿no? Ben, pero eu aquí hoxe vou falar realmente só dos programas de apoio á internacionalización da literatura española para pensando xa na Feira do Libro de Franco 2022, neste caso, ¿no? A nosa comunicación quere fixarse sobre todo no que sería a maneira de como se manexa a diversidade dende estas subvencións que vamos a analizar, ¿no? As preguntas que guían o noso estudo tamén serían ese sentido de que de ver que criterios debemos aplicar tamén para satisfacer as necesidades do convidado de honra e a vez a demanda do mercado, ¿no?, que é un pouco difícil tamén ver como poder facer, ¿no?, e como se pode ou pódese lograr un equilibrio entre as necesidades culturais e económicas entre a convidado de honra e o que sería a cultura termo. Ben, a miña idea é ofrecer primeiro un encadramento teórico que resumín nesta nube de palabra artesanal, non é realmente unha nube de palabras, e despois dar dous datos sobre o que sería español como lingua de traducción para pasar xa a análise e non perder, entre comiñas, moito tempo coa parte teórica.
Nesta pantalla poden ver agora que teño bueno, diferentes tamaños tamén das palabras ou ideas claves que me interesan, que me ofrecen, digamos, o marco para poder interpretar e reflexionar sobre as axudas que, neste caso, o Estado español realmente está a ofrecer para a feira de Frankfurt. Vemos aquí realmente, bueno, que está a globalización no centro e realmente, de certa maneira, é un Goliat, ¿no? Bastante grande, y porque se relaciona directamente co que sería o comportamento do mercado mundial ou viceversa, ¿no? A vez tamén falo do espacio de negociación, de negocio, espacio de cultura, que realmente é un pouco máis pequeno, porque supón tamén en el conta a nosa feira de Frankfurt, unha feira comercial, que nos interesa máis o espacio de negocios, ¿no? O a feira como un espacio para os negocios, o aspecto económico, ¿no? É importante a diversidade cultural, e neste caso a biodiversidade cultural, ¿no? Refírome neste sentido ao texto de Susan, non me acordo agora do nome, teño aquí anotado, Hawthorne, perdón, sobre o manifesto sobre a biodiversidade cultural que nos interesa evidentemente aquí. Neste sentido, xa podemos pasar directamente o que sería unha contextualización a maiores, e pido desculpar esta brevidade en relación ao que é o encadramento teórico, pero creo que nos interesa agora máis ir directamente ao grano, ¿no? Entón, trouxe aquí a pantalla unha cita de Julia Escobar Moreno, do 2001, dun artigo dela, no que di que todavía en el año 1990 los editores españoles íbamos fundamentalmente a comprar derechos de traducción y que resultaba casi una osadía recibida, y ahora no puedo ver lo que pone ahí porque están las fotos, y de superioridad intentar vender los derechos de autores españoles, ¿no? Parece que estos tiempos ya pasaron, parece. No sé. En principio, se vemos os datos da Federación de Gremios de Editores en relación á venda de dereitos, temos unha tendencia ascendente nese sentido. E na outro día o comentaba tamén neste, no contexto deste simposio, ¿no? Con todo, a lingua española tamén está longe de ser unha lingua que, en termos de Joan Aragón, podíamos considerar central. Lembren que neste sistema mundial de la traducción, Aragón diferenza entre as linguas hipercentrais, as linguas como a inglés, ou as linguas centrais como o alemán, o francés, ou semiperiféricas, ¿no? Que aí sí podíamos, tal vez, incluir xa o español. ¿No? A vez, tamén, poden ler aquí o título dun coloquio, quen lee a un libro en español, libros españoles, perdón, o título dun coloquio que se levou a cabo hai pouco, xusto antes, realmente, de que comezasen sair as primeiras axudas a traducción, ¿no? Y esto sí que nos da bastante que pensar. Desde luego, o que tenemos que tener en cuenta para las ayudas a traducción, también para la relación comunidad de honra franco en Alemania, tenemos o español como lengua, digamos, semiperiférica, y o alemán que se sitúa en una posición ya casi central, ¿no? Cuasi central, con la porcentaje que ten de traducións no mundo. E tamén sabemos que a traducción de obras literarias cara a unha literatura máis central sempre vai ter un significado político e cultural
iso implica darlle máis visibilidade á propia cultura e achantarlle, realmente facilitarlle o acceso ao mercado mundial, ¿no? E remito aquí nese sentido a idea de consagración de Pascual Casanova, ¿no? Nese sentido, lembro que a traducción ao inglés e ao alemán, e tamén ao francés, que son tres das linguas de importancia para o, como veremos, para o programa de apoio á traducción, serían linguas favorables para internacionalizar a literatura española, ¿no? Es decir, para traducirnos y podemos ganar más visibilidad en ese sentido, es donde nos interese sernos traducidos o inglés como la lengua hipercentral o la alemana o francés como las lenguas centrales, ¿no? Bien, pero vamos a ver a porcentaje de traducciones o alemán que tengo español. Eso niño que falo aquí do español como lengua que incluye todos los textos en lengua española. Es decir, no podemos aquí ver las traducciones sobre textos de autoría española, ¿no? Sino de realmente incluye también toda toda América, toda Latinoamérica, Hispanoamérica, perdón. Y vemos aquí que el español está en octavo lugar. Realmente, y hay unos años, ahí estamos en séptimo. Yo pienso que por el japonés, que adianta, digamos, todas las otras lenguas en ese sentido, ¿no? Evidentemente, o inglés es la lengua más traducida, o alemán, como pasa con otras culturas también, pero el español está aquí. Daquela, vamos. Ter que trabajar mucho y muy bien o que a promoción de dos nuestros textos o los textos de lengua española para que ganen visibilidad y para que se internacionalizar también las nuestras editoriales, ¿no? Las editoriales do Estado español. Esta pantalla, no sé, casi podría saltarme estas tres palabras porque ya nos presentó Olga mucho mejor las características de la feira del libro de Frankfurt como feira comercial, que es realmente lo más importante, más importante en este contexto, y la función de esta feira, que es incrementar la internacionalización de las editoras do país convidado de honra, ¿no? Ben. Frankfurt, ou mellor dito, a organización de Frankfurt tamén aporta as súas ideas para e a súa organización chega a súa organización tamén para poder promocionar a cultura do convidado de honra do respectivo ano. E faino non só coordinando co país en cuestión, senón tamén con actividades concretas ou buscando contactos con instituciones culturais públicas e tamén privadas. Funciona de intermediario para, por exemplo, PUX, para el Planinal, non se poden enviar libros españoles susceptibles de poder ser firmes, etc. ¿No? Pero, aparte da organización de Frankfurt, evidentemente, non é a máis importante nese sentido, senón que é o país, ou a región, ou a cultura invitada de honra, a que máis ten que achegar a estas, para a súa visibilización e a súa internacionalización. Ben, en principio, para centrarnos agora un pouco máis no que a parte de España, o Ministerio de Cultura e Deporte de España delega realmente ou actúa a través da Acción Cultural Española, ¿no? Que é o organismo ou a institución ou a sociedade, perdón, principal que vai estar ou que xa está actuando e organizando as diferentes actividades ao longo de todo o ano en toda Alemania para ir preparando terreo para a feira de Frankfurt 2022. A Federación de Gremios de Editores de España tamén ten un papel importante aquí e tamén o Instituto Cervantes, ¿no? A Acción Cultural Española xa inclúe tamén sempre, non só para a feira,
programas para internacionalización de movilidad también de visitantes. Pero, além disto, agora tamén ten un programa para a traducción, en concreto, que vai xunto a maiores das subvencións do fomento da traducción en linguas estranxeiras que ofrece anualmente o Ministerio de Cultura Español. Ben, vou ter que pasar unhas pequenas partes para poder chegar a miña análise. Para a análise do que sería o programa de axudas á traducción da Acción Cultural Española, quero indicar que contemplan dúas modalidades, que sería, por unha parte, traducción de fragmentos de textos, e por outra parte, directamente as axudas á traducción de obra concreta. Ademais, disto tamén que complementan ao que sería tamén costes da ilustración. As linguas que máis interesan e para as que existen esas subvencións son estas cinco linguas, exclusivamente. Evidentemente, teñense en conta todo tipo de xéneros, literal ou de tipos de texto. Aquí eles tamén diferencian nas súas convocatorias a novela gráfica e o cómic, que realmente poníamos na miña análise, por exemplo, a novela gráfica e o cómic na narrativa. Seguramente criticable, pero sería para simplificarmos os resultados, ¿no? Ben, os resultados da análise ofrecemos como datos que temos un total de 111 solicitudes no 2019 e no 2052, pero só 65 e 127 adxudicacións de axudas, que se distribúen por xénero da seguinte maneira, que temos aquí a maioría vai para a narrativa, e realmente hai pouca subvención para literatura infantil e juvenil. Realmente, a mí o que máis me interesa, agora tamén teño en conta, pensando na diversidade, é, por unha parte, a distribución por linguas, así como a distribución das autorías, ¿no? E aquí constatamos que temos 78 autoras que recibiron unha subvención fronte a 96 autores. É dicir, chega a haber máis autores do que autoras que reciben unha subvención das súas obras propostas por editoriais, ¿no? Non propostas polo propio pola ACE, ou polo Estado, ou polas editoriais españolas, senón propostas polas editoriais estranxeiras. Predomina a autoría clásica contemporánea que realmente é lógico porque se supón que poden ser máis rechamantes a hora de poder vender o produto, evidentemente, ¿no? Que o que interesa as editoriais alemás e doutros lugares. Ben, de todas formas, e só brevemente, para resumir, quero deixar realmente constancia, porque me parece moi importante, que exista un desequilibrio entre o número das autoras e autores e tamén, o que non se pode ver agora nas gráficas, da riqueza ou a invisibilidade realmente da riqueza cultural de España, sobre todo porque tamén... porque non aparece ni siquiera la gran maioría dos casos, sino exclusivamente títulos nin en catalán, nin en galego ou nin en vasco, ¿no? A pesar de sí haber alguna autora galega. Ben, o que estes puntos son os que a mí me interesan para podermos saber discutir discordar tamén en relación ao que é a política de traducción que se está a levar a cabo dende ACE, ¿no? E quizás o que vamos a concluir, Olga,
da Perseu sería tener en cuenta si tenemos que conjugar traducciones por oferta y traducciones por demanda, ¿no? Porque o só optar por traducciones por demanda, ¿no? Esto es algo que habría que discutir realmente, ¿no? Desde luego que pienso que el gatekeeper más importante no debería de ser a editorial de la cultura Ternos, ¿no? Tiene que haber ahí un poco más de discusión y de trabajo conjunto, ¿no? Bien, yo creo que no voy a poder hablar más porque ya estoy pasando de tiempo, Yolanda, puede ser. Y voy a dejar en ese sentido, ¿no?, a esta pantalla final para podernos hablar sobre eso. Muchas gracias por la atención. Muy ben, moitas grazas ás tres autoras, creo que as súas falas foron moi interesantes e creo que agora é o momento de cederlle a palabra a Sara Vidal para que nos indique se hai algunha intervención ou alguna no YouTube ou alguna pregunta ao respecto. Temos unha pregunta. Pues dinos. Unha pregunta que creo que remite á fala de Áurea. Creo que en xeral pues está relacionada. A pregunta en concreto é como afectan as FIL as críticas á teoría de campos de Bourdieu. Imagínate. Vaya pregunta. Una crítica determinista, etcétera, que Podemos, Silvia, tiras a pantalla para que podamos ver a Áurea. Bueno, y cualquiera de vos que quiera intervir, por favor, o también vemos a Sara, que un gusto, como siempre. Áurea, entonces, pues si quieres comenzarte a contestar y si estás de alguna de tus compañeras, tanto a profesora Olga Castro como a profesora Silvia Montero, quieren intervir, con mucho placer. Sí, yo casi lle cedo palabra a mis compañeras porque no sabería muy bien cómo, a ver, un poquinho o análise que fixen do sistema de premios pódese facer perfectamente as propias FIL tamén, como se pode ver na FIL de Guadalajara hai moitos máis premios creados e convocados polos organizadores que, por exemplo, en Frankfurt, que é unha FIL moito máis prestixiosa e aparentemente, pois non necesita tanto premio, aínda que sí ten unhas características propias, porque como se pode ver, o premio da UE tamén é específico a FIL de Frankfurt. Entón, creo que a cultura tamén influe aquí no tema dos premios, no subsistema dos premios. Unha pregunta a propósito, e bueno, antes de que se responda a anterior pregunta formulada, digo porque estás falando dos premios, Áurea, no, o premio FIL Linguas Romances é herdeiro do premio Juan Rulfo, que foi o que colleu o Antonio Lobo Antunes nos materias que eu traballei na miña intervención. Tiveches en conta na proporción de homens e mulleres a adxudicación nos premios Juan Rulfo? Non, eu só escollín a década, pero se podemos ver, por exemplo, en lingua portuguesa hai cinco persoas, dende Nélida Piñón ata Lidia George, desde o principio ata o final, pero eu analicei só a última década. Só a última década, entón os datos só se remiten o premio con ese nome xa. A última década, sí. Bueno, mantemos entón a pregunta de como afectan as FIL, as críticas a teoría de campos de Bourdieu. Ben, a ver, eu non sei se as miñas colegas queren engadir ou dicir algo, pero a mí todo o que se me ocorre con respecto a iso ten que ver con Shannon Bourdieu como as súas discípulas, en concreto Gisèle Sapirot cita exactamente en Translatio en 2008, cita especificamente as FIL como espazos que plasman, como recintos que plasman o espazo transnacional de relacións, é dicir, para além dos fluxos económicos que existen e para além dos números existen os prestixios e que se escenifican perfectamente nas FIL, entón, as FIL como acreta como afectan a teoría de campos de Bourdieu, é obvio que un campo que se construe que é unha construcción social
también está condicionado por esa representación dos poderes. Por tanto, non sei se as minhas colegas queren engadir algo máis sobre isto ou se alguén dos presentes quere mellorar esta explicación somera, pero non sei se hai alguna outra cuestión ou alguna outra intervención ao respecto. Se temos en conta que as fils son metáforas dos campos literarios, teñen que reflectir prácticamente as relacións que se establecen nos campos literarios. E, de feito, é así. Hai estudos que confirman este feito. Carmen Villarino ten estudos relacionados con esta cuestión. Ben, temos outra pregunta. Sí, sí. Esta é para Olga. Como respondería ela a esa cuestión final que formula no seu relatorio? A pregunta é de Ana Luna. Ben, a cuestión final que formula no relatorio era, para lembrala, se estes camiños diversos cos que me atopei realmente perseguen o mesmo fin, o de realmente internacionalizar, conseguir unha promoción exterior das literaturas. Pois o que os datos indican é que non semella ser o caso. Hai unha cuestión que ter en conta, por suposto, hai recursos moi distintos nos 4 modelos, nos 4 camiños, non, cos que se poden contar. Apuntaba no relatorio que o feito de ter institutos dedicados exclusivamente á internacionalización das linguas e literaturas con persoal técnico que fala pois linguas máis alá das que se utiliza na comunidade autónoma na que resida, digamos, non? Que permitan a internacionalización, pois claro, todo iso vai influir moitísimo. Pero é unha cuestión que vai un pouco máis alá en este caso e é como no caso de Valencia, levaban 10 anos sen ir a Frankfurt, era no 2018 a primeira vez que ían despois de 10 anos. Isto ten un reflicte a iniciativa política, non, de un cambio de goberno que hai na comunidade valenciana e retómase, non, hai que apoiar a cultura, hai que volver a Frankfurt. Tomase esta decisión de levar autorías e de levar ao presidente da Generalitat para darlle moito bombo, pero realmente iso non se vai traducir, a fin de contas, en vender máis dereitos de traducción. Pero se cadra moi tristemente o caso galego é o que máis chama a atención, porque se paga con cartos públicos, pois unha caseta se manda a unha funcionaria a que informe, non, sobre a situación da literatura galega, pero non van editoriais. Entón, é como hai que replantexar un pouco a iniciativa, pensar con estrategia que é o que queremos e como se pode lograr. Se se trata dunha feira de facer negocios, como na sesión do mércores, non, se nos explicaba, pois claro, hai que favorecer que se vayan a facer negocios. No caso do Etxepare, pois aínda que non vaya ali, digamos, a institución, pon unha intérprete e dá as facilidades materiais para que as viaxes poidan ter lugar. Constame que estaban valorando a posibilidade de, bueno, pues a partir de 2018, non? De acudir tamén presencialmente, pero claro, no caso catalán temos que ter en conta varios factores, non só que o sector editorial xa máis forte, senón tamén que a cultura catalana foi cultura invitada no 2007, iso implicou que o Jul tibera que poñerse as pilas nun moi pouco tempo en montar a participación de Cataluña, e iso quedou aí, e a partir de agora todo é moito máis fácil de rodar. E teñen, pois, moito máis claro o que se vai a facer. Non chama atención, para concluir, a diferenza do que din as técnicas e técnicos do Jul, de nós non nos metemos na parte comercial, vimos aquí a promocionar a literatura, pero que se dedican a facer 180 reunións con editoriais estranxeiras preseleccionadas con antelación, as cales lles mostran o catálogo de dereitos, pero non lles mostran os 80 libros que levan no catálogo. Seleccionanlles 4 ou 5 acordes ao catálogo desa editorial estranxeira. Por outro lado, no Etxepare, no caso vasco, víase con normalidade que a que vai vir aquí o Etxepare se isto vai de negocios, non? Entón, hai distintas visións
que poden funcionar, pero ainda tendo en conta os distintos recursos os que poden contar os distintas institucións, semella que habería que reformular as estrategias para que funcionen dunha maneira máis eficaz. Ben, podo responder ainda entón a pregunta ao comentario de Marco, brevemente o de Marco. No, ademais tes outra pregunta, ademais do comentario. Tes unha pregunta e o comentario. Bueno, vou ver, é que non vi toda a pregunta, pero vou comentar brevemente o que di Marco Mosa, que muchas gracias por o comentario, e encantada de estar aquí contigo. E a idea, comenta él, en relación a la discusión de implementar los libros seleccionados por Neil Spanish Books, ¿no? He tenido la misma idea, me parece, bueno, la misma idea, tampoco más, están ahí los New Spanish Books con esas propuestas, pero también son propuestas que ofrecen las editoriales españolas, ¿no? Que por lo menos ya hay algo más, por lo menos ya son las editoriales españolas que lo hacen conjuntamente con las editoriales o con especialistas en Alemania, la selección común a partir de New Spanish Books, ¿no? Y que se traduzca sin más, ¿no? Sin esperar realmente las solicitudes. Pero pienso que también sería necesario para poder cuidar la imagen que nosotros queremos exportar de España. Pienso que no es suficiente con ver solo las editoriales también españolas, ¿no? Y los expertos en Alemania en este caso. Creo que también es importante para poder velar realmente sobre también la calidad de los textos originales, llamado de temáticas, también de la calidad de los textos originales, que con la globalización está probado que también se perdió bastante calidad, ¿no? Que por ahí también tiene que haber otro agente más que filtre, ¿no? Otro gatekeeper anterior en España. Bueno, y nada más, porque ya estamos con el tiempo superado. Gracias. No se te escucha. Moitas grazas a todas as intervenientes neste coloquio tan rico e, dende logo, tan estimulante, onde quedaron algunhas cuestións que espero que poidamos abordar, se non na próxima reunión ou na próxima sesión que comeza nun anaquiño, que nos quede para futuros enriquecedores debates. Moitas grazas ás nosas convidadas, moitas grazas a Sara e ao Consello. Rematamos entón esta mesa redonda. Hasta logo.